Wow! Traio unha fame, apetéceme unha froita, pero non sei cal escoller. Son todas tan bonitas, con tantas cores. Pa, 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 pa. Unha cereixa vermella, 2 plátanos amarelos. As peras son verdes, 3 peras. 4 peras verdes que por dentro son brancas. 5 laranxas. Mirad, 6 kibis castaños. As ameixas son moradas, 7 ameixas moradas. 8 uvas negras. ¡Qué rico todo! Non sei que escoller. Podes comer de todo. Xa o decidín. Unha Macedonia. ¡Que fame! Pa, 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 pa. Deica logo!